Lousame investirá o post adicional en gasto corrente. Máis de 119.000 euros destinaránse a mellorar accesos e 61.000 a alumeado público. O Concello de Lousame contará coa chega da Deputación da Coruña do Post Plus Adicional 2025. A corporación aprobou nunha sesión extraordinaria destinar a gasto corrente os 180.095 euros destinados ao municipio. A proposta do Concello, que ademais foi aprobada por unanimidade por toda a corporación, foi destinar esa cantidade que veu no último post adicional, pois vai destinada íntegramente ao gasto corrente, porque, bueno, e fai falta porque temos digamos, o capítulo de gasto corrente do Concello son números moi elevados e, por tanto, era algo que, digamos, que había que dedicarlo íntegramente a eso, non podíamos dividilo noutras partidas, e a proba foi que estábamos todos de acordo porque nin a oposición nin ninguén fixo outra proposta e foi unánime que eso era preciso dedicalo a ese capítulo. Parte deses cartos, concretamente 61.000 euros, irán para o meado público, porque, bueno, son facturas con un coste altísimo, a pesar de que estamos invertindo cada vez máis en aforro enerxético para, digamos, conseguir rebaixar esa factura co tema das luminarias LED, pero, bueno, eso hai que facer unha inversión, porque hai que cambiar todas as farolas, entonces eso exixe unha inversión inicial máis alta. Pouco a pouco, digamos por tramos, vamos completando toda a rede luminaria do Concello, pero aínda nos queda un porcentaxe que non está completado, que sigue, digamos, cas bombillas antiguas e que é algo que temos que ir sacando de encima. Entonces, en gran parte, o gasto corrente vai a eso. Ao final, temos un Concello moi amplio en territorio, son 93 km cuadrados, entonces o gasto en luminarias é moi alto para un Concello tan pequeno como a noso. Xa que, ademais, nos últimos anos a factura da luz viuse incrementada de forma notable polo aumento do prezo da luz. Incrementados, bueno, como a todo o mundo, o Concello ao final non é distinto a calquer particular que lle chega a factura da luz á casa e métenos un susto considerable, non? Aí, digamos, o que nos está salvando de momento, a parte das axudas de outras administracións, é que xa se levaba, digamos, Teresa Villaverde, a anterior alcaldesa, xa levaba, digamos, anos facendo un programa en previsión disto. Por eso o tema de invertir pronto en cambiar a luminarias LED, eso provocou que despois, cando estas facturas, digamos, subiron ese incremento, digamos, fora un pouquiño máis asumible. Se o incremento do costo da luz nos pillara co 100% da rede luminaria sin LED, é que sería inasumible. A outra parte do Post Plus Adicional 2025, que suma 119.095 euros, servirán para financiar a mellora de accesos a núcleos da poboación.